Bueno, pues estou aquí na librería cómic facendo un triplete de presentacións con Cousas de Mortos, Os Lobos de Moeche e A Torre dos Mouros. Cousas de Mortos é unha recopilación, unha escolma de historias que fun facendo ao longo dos últimos 10 anos, máis ou menos, que todas teñen un denominador común, que os personaxes son esqueletes, non? Dentro do libro vamos a encontrar diferentes temáticas, porque algúns pois disertan entre eles sobre a situación política, outros pois xiran en torno á temática da migración. Temos todo tipo de historias onde os esqueletes, dende a súa experiencia dunha vida xa pasada, pois o que fan realmente exercer esa experiencia facendo un pouco de crítica e facendo que todos, cando lemos estas historias, por lo menos esa intención, nos riamos un pouco de nos mesmos e vexamos aquí nestes esqueletes caricaturizada pois a nosa propia vida, non? Os Lobos de Moeche é unha historia que leva xa pois uns 3.000 exemplares vendidos, sale con esta nova edición con algúns pequenos retoques no deseño do álbum. Houve unha revisión de toda a rotulación do libro nunha das tipografías, na tipografía que se usou para os diálogos, e unha serie de correccións intentando mellorar un pouquiño para esta nova edición, non? É unha historia que xira en torno a unha temática que da que aquí en Galicia a primeira vez que se tocaban cómic foi con este libro, que son as revoltas irmandiñas, en a que nos imos a topar personaxes de ficción que se interrelacionan con outros personaxes que sí que son reais e que están documentados, non? Utilicei o Preto Tabro Fonseca, que é o documento escrito que se conserva e onde está un pouco recollidas todas as testemunhas sobre as revoltas irmandiñas. En resumo, unha historia de aventuras con un trasfondo histórico que está contrastado con un asesor histórico que para este álbum foi Marcelino Agüín. E conectando un pouquiño con esta temática medieval, pero remontándonos un pouco máis atrás, pois acaba de sair A Torre dos Mouros, que se comercializa con esta segunda edición dos Lobos de Moeche, e que é un cómic en pequeno formato, recuperando ese formato casi desaparecido que é a grapa, e que xira un torno a unha excavación arqueolóxica que se fixo o pasado verán na Torre dos Mouros, que é unha fortificación alto medieval que se ubica na montaña de Lira, en Carnota, e que ten unha serie de peculiaridades que fan que sexa unha fortificación única, porque está a cabalo entre a Idade Media e a época castrexa, a época dos castros, non? E aínda que ten elementos destas dúas épocas, pois digamos que nos remite un pouco, según os historiadores, a unha época na que os habitantes das costas galegas se defendían dos ataques dos normandos, dos vikingos. É un poquinho esta unha fortaleza que foi feita pola propia xente da zona, das vilas, dos povos, para defenderse destas invasións normandas, non? Con o cual, é unha historia tamén ficcionada, con personaxes neste caso todos de ficción, pero que ten ese trasfondo histórico e arqueolóxico exhaustivamente documentado, diría eu. Unha das cousas que máis me agradou e me gustou foi poder estar no sitio, ali, na propia excavación arqueolóxica, e ir vendo como iban aparecendo cousas durante o proceso de excavación que despois serviron para aplicar na propia narración da historia, non? A ese nivel, pois decir que incluso hai unha lenda popular sobre a zona que aparece refletida tamén no cómic, e bueno, todas estas cousas de estar no propio lugar onde se vai a desarrollar a historia estar ali in situ axudou moitísimo para que a representación que aparece no cómic da fortaleza sexa o máis cercana posible a como podido ser esa fortaleza cando aínda estaba en pé levantada, non? Contei aparte co asesoramento que foi super, super positivo e válido do director arqueolóxico da excavación, que é Antón Malde, e de Manuel Gago, que dirixiu toda a parte de comunicación do proxecto, e gracias a eles teño que decir que profundicei nunha época que eu non tiña moi controlada, que é a Alta Idade Media aquí en Galicia. Non hai tantos datos como na Baixa Idade Media, onde temos algún documento esclarezador, pero que creo que con este descubrimento da Torre dos Mouros e con o tratamento que se lle deu aquí no cómic, gracias a unha historia de ficción vamos a chegarnos pois a unha parte da historia de Galicia que estaba un pouco pois nese lado escuro do que non se fala moito, non? Que é a Alta Idade Media.